A Concelleira de Urbanismo deu a coñecer esta mañá o despunte do sector da construción local que se aprecia a través da promoción da vivenda privada na propia cidade. Anabel Gulías di que é unha situación que se detecta dende finais do ano pasado e ao longo deste, a través do incremento de solicitude de licenzas tanto para vivendas colectivas como para unifamiliares. Onde sí nos chama a atención ou onde creemos que é resaltable é no tema das vivendas colectivas, dos edificios, para que nos entendamos, non? Tamén é certo que vamos a deixar de lado nesta comparecencia o centro histórico porque merece capítulo aparte, tamén sabedes, eso desconscientes, a cantidad de expedientes que estamos tendo de restauración e de rehabilitación, pero sí que é certo que o que máis chama a atención, como digo, é o tema da reactivación dos expedientes para vivendas colectivas. E tamén nos fai pensar que este ascenso ou que este incremento se vai a manter no tempo pola cantidade de licencias, de información sobre expedientes e información urbanística que estamos tendo. No tocante ás licenzas de vivendas unifamiliares, Gulías di que se mantén a liña dos últimos anos. En relación ás vivendas colectivas, a Concelleira anunciou que están en construción dúas novas promocións no barrio da Parda, unha en Pintor Laxeiro con 69 vivendas e outra na rúa Losada Dieguez con 49 vivendas. En total están a falar de 106 novas vivendas na cidade, as que habería que sumar a xa en construcción. En relación ao comercio, Gulías anunciou a tramitación dunha licenza a unha firma de alimentación para habilitar un baixo na Rúa da Oliva, onde estaban hostelares, e tamén a concesión dunha firma comercial de roupa en Benito Corval e a tramitación dunha licenza para unha superficie de alimentación na Avenida de Lugo.